O BNG da Pobra amosou tamén a súa preocupación polo problema nos portos. Ele varai ao Parlamento Galego a través da deputada Montse Prado. Os nacionalistas denuncian unha posible privatización encuberta. O BNG presentará varias iniciativas no Parlamento Galego para interesarse pola concesión otorgada por Portos a unha empresa de contedores frigoríficos, que ao parecer só vai aboar 7.000 euros anuais pola ocupación de este espazo, unha cifra irrisoria en comparación coa que aboan as consignatarias por operar neste recinto. Como podedes ver, aquí hai actividade onde a vez pois traballan persoas, móvense vehículos, hai guindastres, hai cintas transportadoras e o espazo en este momento pois xa está prácticamente todo ocupado. Non entendemos como se pode facer unha concesión para unha empresa en concreto que significa de facto a privatización dunha parte deste peirao para uso exclusivo dunha empresa. Non entendemos como se pode facer así, por eso presentamos iniciativas no Parlamento Galego pedindo explicacións de cal é a xustificación desa concesión que significa a privatización dun espazo do porto, en que estudo se avala, se tivo en conta as repercusións que vai ter para o resto da actividade e por que aquí precisamente na zona de actividade do porto e si se valoraron outras opcións, como que acaba de decir o portavoz do BNG, que hai pues fora deste porto. Evidentemente hai alternativas. Preocúpanos que se faga así, porque de feito o BNG, cando foi a tramitación da lei de portos que aprobou en solitario o Partido Popular a final de 2017, xa advertimos que era unha lei que camiñaba dun xeito brutal hacia a privatización dos portos e hacia facer caixa a calquer coste, mas logo tamén nos preocupa que se fixo totalmente de... A Pobra e Ribeira son dous portos líderes nas descargas de túnidos, de aí a preocupación dos nacionalistas ante o risco que suporá a implantación de contedores nesta área e o gran impacto económico que pode supor na Barbanza. O BNG está moi preocupado por unha concesión que se acaba de facer aquí no porto da Pobra do Caramiñal e tamén en Ribeira sobre unha superficie de máis de 1.600 metros cadrados para a instalación e almacenamento de contedores frigoríficos. Dentro do BNG consideramos que esa instalación dentro da esplanada do peirao comercial da Pobra do Caramiñal é unha auténtica aberración, impide por completo o tráfico e o normal desenvolvemento das operacións portuarias en este porto. E ademais mete unha característica de alta perigosidade polos tráficos que se moven precisamente alrededor non solamente da descarga, sino en tráficos humanos, laborais, xente que ven que se move ao longo desta línea de descarga do Porto da Pobra do Caramiñal. É, polo tanto, inaceptable. É inaceptable que unha concesión deste tipo se este dando dende a Xunta de Galicia, desde Portos de Galiza, como unha especie de casi privatización encuberta, porque o custo para a empresa da que estamos a falar é apenas de 7.000 euros ao ano, prácticamente menos do que paga a instalación do bar polo mesmo período de tempo, e ademais está ocupando un espazo que é esencial para o desenvolvemento das operacións normales portuarias en este concello. O BNG exixirá a rectificación do proxecto.